Nova protesta dos traballadores do Servizo de Ambulancias da Área Sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Denuncian que a empresa concesionaria está a ofrecer unha atención deficitaria, con recursos insuficientes para asumir a carga de traballo. Este concurso público é deficitario. Quitaron os 7 coches respecto ao anterior concurso e agora temos moito volumen de traballo. Os compañeiros que estamos a traballar na calle non damos asumido tanta cantidade de traballo. Aseguran que tanto o número de traballadores como o de vehículos non chegan para ofrecer un bo servizo aos pacientes da área, que sofren ademais a mala coordinación dos efectivos por parte da empresa, que en ocasión se xestiona dende Valencia, de onde é a concesionaria. Aquí no día da peregrina, Pontevedra se quedou sin as dúas subis, con máis de 100.000 personas se quedou sin as dúas subis de noite, porque non había técnicos para cubrir, porque non nos cubren cando a xente está de baixa ou cando estás de vacacións ou de días de libre disposición. Toda esta situación está a minar os traballadores do servizo. Acusan o Sergas e a xerencia da área sanitaria de mirar para outro lado e non desbotan convocar unha folga. Non fan nada por solucionar este tema das ambulancias hoxe en día. Físicamente sae ao volumen de traballo, psicolóxicamente que os doentes teñan razón, broncas, porque recibimos broncas dos pacientes, as compañeras incluso de coordinación, hai días que están moi liados e bronca tras bronca, eso ao final te acaba minando. A empresa Ambulancias Cibera xestiona o servizo dende o 1 de abril do 2021. A licitación foi de 19 millóns de euros por 3 anos e 2 de prórroga.